O mestre Rafael Fernández Casas asasinaron en Trasanquelos en agosto do 36, fillo da emigración, galeguista, renovador pedagóxico e masón, nacera en Bos Aires e levaba tan só 2 anos impartindo aulas na escola de Souto en Carnoedo, cando o asasinaron. Os fascistas sacárono da casa en presenza da súa muller e os seus fillos. O máis vello orientado tiña só 13 meses, o máis novo era apenas un naipelo de só 2 meses de idade. Orientado, que ten 91 anos e se chama así porque era ese o nome que usaba seu pai nas reunións da loxa, reconstrúe o ocorrido na ferida aberta no 36. Bueno, meu pai era maestro en Souto, na Escola Nacional de Souto, a 2 kilómetros de Zara, e chegaron uns individuos ás 12 da noite, que tiña que ir a facer unhas declaracións ao Fugada Betanzos, pero, bueno, ele xa veu o que ocurría, e nada, o sacaron e o pasearon, porque o 20 de agosto do ano 36 non che digo nada. El dicía que non se agochaba porque non fixera nada malo e non tiña por que esconderse, non? Pois non tiña, pero ele pois xa estaba un pouquiño mellor fichado e tal, pois, pero non, ele era maestro, moi honrado, boa persona, pero o que pasaba eso. El era consciente de que iban a por el, de que estaba no punto de mira? Bueno, sí, claro. Pois xa se daba cuenta que podía ser porque estaban aparecendo todos os días mortos conoteados por aí, en fin. Porque estamos falando dunha persoa que era mestre, foi un mestre moi importante, ademais foi un renovador, non? Tiña unha forma de dar clase diferente, non? De como se facía hasta ese momento. Era o presidente do Ateneo de Zara, daba conferencias, que era Tite da Vega o vicepresidente, o Carlos Juan tal, unha sociedade. E unha persoa tamén moi comprometida políticamente, non? Que traballou moito tamén polo estatuto, non? Pois sí, claro. Era bastante comprometida, sí. Sí. Creo que pertenecía a unha logia de Santiago, porque ele era de Santiago, vamos, na masonería, xa non entendo, non? Sí, contoulle a súa nai algo de por que se meteu masón ou algo deso, non? Sí, non, eso tiña como secreto. Ele iba a Santiago, iba a ver a súa mãe que vivía en Santiago, e volvía outra vez para Sada, pero non comentaba sobre dese tema. Non contaba nada. Teño entendido, non sei se é certo ou non, seu pai naceu en realidad en Bos Aires, non? Naceu en 1901 en Bos Aires, e en 1903 viñeron para España a súa mãe con 2 chavales, meu pai e máis Manuel, que naceu no ano 3. E veu para España, que separouse lá do marido, e veu para Santiago, porque tiña os padres en Santiago, miña abuela, e o avó, e xa se quedaron en Santiago sempre. Creo que non o pasaron ben ao principio, non? Que tuvo que ir á casa de beneficencia, debeu tamén ser difícil criar os fillos, non? Nesa situación. No hospicio, sí. No hospicio, claro. Empezou a estudiar, E pronto destacou, non? Creo que foi un alumno brillante, non? Sí, bastante, sí. Nas oposicións no ano 27 sacou no número 2 en Santiago, que foi cando fixeron maestro xa maestro nacional, non? Porque cando o pasearon, ainda non fixeron os 35 anos, ele tiña 9 anos de servicio de maestro. Pasou por varios destinos, non? Antes de acabar aí en Sada. Sí. Antes, sí, moitos en escuelas dos americanos. Sí. Aquí nesta parroquia hai a Sociedade de Instrucción a de Besana, que foi feita por emigrantes de Cuba. Ele estuvo aquí, era unha escola laica, estuvo de maestro tamén o
un ano ou dous aquí. O sea que deixou pegada tamén aí en Ortigueira, ainda o recordan, non? Claro, nesta parroquia, estuvo tamén cerca de Ortigueira, en San Adrián de Veiga, estuvo de maestro. No ano 27 foi cando escribeu a novela Loita, cando estaban en San Adrián de Veiga, en Ortigueira, no Concello de Ortigueira. E despois veu a Carnoedo no 34, non? Ao Souto. Sí, no 34. Din que foi moi feliz nesa zona. Sí, moito, era moi amigo dos hermanos Suárez Picario, conocía a Antón. Estuve aí na casa do sobrinho de Antón, do hermano de Don Ramón tamén. En fin, a historia é así. Como conseguiu a súa nai sacalos a flote? Como encarou a familia a vida sin o pai? Miña mãe, gracias que a nosotros nos fixeron daño, ainda menos malo, se non podían pasala tamén, é máis aos nosotros. Colleu os dous fillos e veu aquí para esta parroquia, que ela era natural de aquí. E a xunta de súa mãe, eu e máis meu irmão nos criamos con miña abuela e máis miña mãe. Viñamos para a aldea, aquí para unha parroquia de cerca de Ortigueira, e que estivemos toda a vida coa abuela, sin poder estudiar, nin facer nada, nin teño estudios de nada, que é o peor desta vida. Xa. Molestaban os golpistas a vostedes ou insultaban? Pois non, viviron tranquilos? Nunca nos han molestado. En fin, como éramos fillos que éramos do magisterio, pois lle daban uns pesos cada mes a miña mãe por huérfanos do magisterio, e fomos sobrevivindo. A miña abuela, o lugar era propio dela, e tiña unhas vaquiñas e tal, e nunca pasamos mal muchísimo na posguerra, pero bastante ben. E foron tirando, non? E desa época, do recordo, claro, da guerra non se acorda porque era moi pequeniño, pero dos anos seguintes, ten así algunha imaxe, algún recordo desos anos da represión? Non sei, pasaron necesidades ou sabía si houbo perseguidos por aí, por esa zona onde estaban ustedes vivindo? Sí, claro, que aquí houve moitos que estaban o sea, que eran, como dicen os maquis, non? Eran guerrilleiros, estaban, xente honrada e buena, pero tiraronse ao monte pensando que a República que ganarían, que sería pouco por non ir á guerra civil, por moitas circunstancias. E había moitos pola zona onde vive usted, sí? Pois sí, había bastante, que había un moi conocido que le chamaba Meira, que era en fin, que despois veio a brigadilla máis tarde, nos anos 40 e algo, e eliminou todo. Os pobres levaron mal fin todos. Xa. E había tamén persecucións aí na zona de Ortigueira, sabes, si andaban detrás? Había persecucións, e levábanos para as cárceles, aquí alcaldes non quedaba un sin cabeza, algúns, non todos. E claro, o informe dos curas era moi importante, porque, en fin... Ten algunha imaxe gravada na cabeza desa época, algunha anécdota ou algo que non se lle olvidara desde aquela? Non, eu era moi pequeno, estábamos aquí na aldea, e non nos enterábamos de nada. Non sei, a súa nai contoulle o que pasou ou tardou anos en contarlles o que pasara co seu pai? A súa nai? Miña nai ainda sempre lle parecía que tal, que non habían matado e tal, pero, en fin, miña mãe nos ten contado moitas cousas de meu pai, que era moi estudioso, que tal, como facía, como era, que non estaba ensada, pasaba para traballar ao puerto, Ustedes sempre tuveron presente a figura do pai, non? Ainda que non... Según o asunto,
era un maestro bastante moi bueno. Claro, claro. Hai uns anos intentaron localizar os restos do seu pai nunha fosa onde se creía que estaba, Sí. pero ao final non puido ser, non, orientado. Bueno, apareceron nunha curva ali en San Salvador de Trasanquelos, para lá de cerca de Cesures. En Trasanquelos apareceu ali tres ou 4 personas. Entón pasou un señor da Coruña que conocía a meu pai. Entonces xa sabíamos onde estaba. E miña madriña foi ali a vernos ali tirados, non? Recolleunos un señor nun carro para ali para o cementerio. O ano pasado, no outubro do ano 24, foron de Santiago, da Universidade, forense, bueno, periodistas, todo, arqueólogos, escavaron, pero apareceron uns huesos e unha calavera, e pensamos que sería de meu pai, pero despois non fixeron o ADN, pero saleu negativo, non era. E entón, claro, o de meu pai non apareceu, eran dos compañeros que tamén foron paseados naquela noite, do 21 de agosto do 36. Despois fomos por miña mãe, non sei, bueno, ou miña madriña, foi ao xulgado dos habitantes, eles estaban os camelos da camisa e varias prendas dele. E todo sempre custou que non fora un ataque cerebral a morte dele. Hai algunha xente que non entende, non? Pero é moi importante seguir abrindo fosas, verdad, orientado, para que se saiba o que pasou. Claro que isto é as generacións de agora, a xente nova ni cadela non se entera. Hai poucos que naceron todavía, ao mellor non saben nin como Franco, non? Pero a guerra civil que foi moi espantosa para os españoles todos. Isto non se olvida nunca na vida. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.